A breve historia da literatura galega é o segundo traballo que publiquei en 1999. É unha pequena historia do que deu de sí as letras galegas dende aqueles primeiros cantares, daquelas primeiras cantigas medievais, pensado e construído dunha maneira simple e accesível para o público máis novo, para os estudantes concretamente dos últimos cursos de primaria e de secundaria, intentando achegalos ao que foi o devir das letras galegas dende a Idade Media até a actualidade. Vou ler o que quere ser a presentación ou a introdución deste breve manual divulgativo. Querido libro, pertenzo a un pobo que conta cunha historia que ven de moitos séculos atrás, de tempos inmemoráveis en que o meu país era un reino, o reino de Galiza, que xa se comunicaba nesta mesma lingua que estou a empregar agora contigo, unha historia propia que atravesou épocas moi diferentes e mesmo difíciles, que, sen embargo, foi quen de superar felizmente. Descubrín que todos os meus devanceiros, todos os homes e mulleres do pasado que foron facendo o país, empregando como lingua de comunicación e de cultura o galego, deixaron por escrito innumeráveis obras literarias que abranguen os máis variados xéneros: poesía, narrativa, relato curto, teatro, ensaio, etc. Inspirados en milleiros de temas ben diferentes, desde os máis frecuentes e comuns a todos nós, o amor, a soidade, a emigración, até os máis científicos e especializados, antropoloxía, etnografía, xeografía e historia. Son moitos os nomes propios que podería citar e inacabável a lista de títulos que ficaron escritos conformando a nosa memoria literaria, e que libros como a ti gardan no seu interior como se dun tesouro se tratar, e que, por certo, tamén deixan entrever toda unha historia propia, xa que hoxe en día ben pouco te pareces aqueles primeiros pergamiños manuscritos nos que se encerraba o saber e a cultura. En primeiro lugar, debo admitir que o feito de coñecer a evolución histórica e idiomática galega me axudou moito, pois serviu para me decatar de que a historia da literatura galega é o produto resultante do noso devir histórico irregular. Quero dicir que en épocas de máximo esplendor e hexemonía como pobo, a nosa cultura e literatura tamén se converteron nun produto que gozaba de prestixio a nivel europeo. E pola contra, cando a nosa identidade se pretendía precarizar, a literatura tamén se viu resentida e minorizada, se ben nunca completamente anulada.